Gracias por participar desta rolda de prensa que convocamos desde Unións Agrarias con unha finalidade que é trasladar cal é a difícil situación que está atravesando nestes momentos o sector lácteo e, sobre todo, no contexto dunha provincia que dentro do sector ten unha importancia vital como sector estratégico dentro do país. Non podemos olvidar que Lugo ten o 43,6% dos produtores que nestes momentos hai en Galicia, o 24,3% dos que hai en toda España, que produce o 44,9% do leite que se produce dentro de Galicia e o 17,7% do leite que se produce dentro do territorio español. Ten casi 3.000 produtores. En xaneiro do 21 quedaban 2.931 produtores de leite na provincia de Lugo. De xaneiro de 2020 a xaneiro de 2021 deixamos no camiño 164 produtores, pero segue sendo Lugo unha potencia tamén en canto a eso, porque os decía que tendo o 43,6% dos produtores de Galicia, isto é casi 3.000 produtores dos 6.722 que hai en Galicia e dos casi 12.000 produtores que hai no territorio español. Por tanto, a provincia en sí misma ten un peso específico e o sector lácteo ten unha importancia económica e social trascendental dentro do que é o peso económico dentro da comunidade autónoma. Cal é a situación que estamos a vivir en estes momentos difícil dentro do sector lácteo? Bueno, pois primeiro, é certo que se produce un incremento de produción. Entre o ano 2019 e o ano 2020 se produce un incremento do 3,9% da produción en Galicia. É certo, por lo tanto, que se facturan 40 millóns de euros máis no ano 2020 con respecto á facturación do ano 2019, é dicir, na provincia de Lugo se facturan 16 millóns máis de euros do ano 2020 ou no ano 2020 con respecto ao 2019. É certo que se produce ao longo de toda a pandemia un incremento de consumo dos lácteos. É certo, polo tanto, que o mercado do consumo interno evoluciona favorablemente. O incremento en leite líquida está en un 6,2%, en iogures en un 5%, nos queixos se produce un incremento no consumo en un 12,9%. Estos incrementos o que fan é cubrir a baixada que se producía en outros canales de consumo como o canal Oreca, no hoteles, restaurantes, cafeterías, e que equilibra, é dicir, incluso está por riba do que se comercializaba e, por lo tanto, en ese sentido é un parámetro favorable. É certo tamén que os produtos industriais ao longo do 2020 se mantivo o fixo en precios relativamente baixos, pero tamén é certo que nas últimas semanas está se dando un claro repunte e recuperación. As subastas a medio e longo plazo fan pronosticar un moi bo comportamento para o 2021, co cal o que obteñen as empresas por cada litro de leite está se incrementando sustancialmente. Estas tres circunstancias que vos decía, en primeiro lugar, o incremento de produción, o incremento de consumos do mercado de lácteos e a marcha favorable do mercado dos produtos industriais deberían inyectar optimismo, deberían ser óbice para que hubiese unha variación en canto aos precios. Pero a realidade que nos encontramos é con unha situación radicalmente contraria a ese optimismo do que deberíamos estar trasladando. Estamos en unha situación complicada e difícil. Primeiro porque que houbera unha subida de produción e, por tanto, de facturación non é sinónimo de que os produtores deste país gañen máis cartos. Simplemente se está incrementando a produción porque cada vez é menos o marxe que hai nas explotacións e, polo tanto, para perder menos hai que producir moito máis do que se estaba producindo. E nos encontramos, además, con unas situaciones que decía, que van en la línea de non entender ou de explicar
a evolución desfavorable do mercado de leite. En primeiro lugar, porque está producindo unha subida dos costes de produción, subida fundamentalmente das materias primas para elaborar os piensos, a subida da enerxía, fundamentalmente a luz e o gasóleo, a subida da man de obra, a subida dos costes do servicio. Estas 4 subidas nos últimos meses está facendo que o coste de producir un litro de leite se incremente en 1,5 céntimos con respecto a antes de que se empezara a producir esta situación. Además, se produce unha caída en unha das partes importantes, en unha das patas que suponen ingresos dentro das explotacións lácteas, que é a comercialización das vacas de desvelle e dos becerros, que non existe no mercado en estes momentos e, por lo tanto, estáse prácticamente regalando. Ademais, se produce o que foi unha caída nas axudas PAC, nos ingresos das axudas PAC que servían para compensar a caída de precios no leite. E os precios, pola contra, se mantiveron artificialmente, exactamente os precios que se pagaron os produtores se mantiveron exactamente igual e de forma artificial que no ano 2020. Por tanto, toda esta subida de costes de produción foi literalmente imposible de repercutir no precio do leite. As industrias, nesa ficción de negociación que estivemos facendo, que estivemos desarrollando nestes últimos meses, o que fixeron foi lanzar unha proposta, unha oferta detallada do precio, xa digo, exactamente igual que os precios do ano 2020, non quixeron en ningún momento introducir ningún tipo de modificación en canto aos precios que se estaban a pagar. Por lo tanto, non hubo en ningún caso unha negociación, sino que hubo unha imposición. Unha imposición e, por lo tanto, o que temos en riba da mesa son contratos de adhesión donde o gandeiro o único que lle queda ou ben o firmar ou se lle deixa de recoller o leite. Por lo tanto, en esta situación donde creemos que además lo grave es y lo que realmente chega a ser casi ofensivo, insultante, que además se introduce unha cláusula neses contratos donde o gandeiro, o produtor, di que o precio que percibe cubre os costes de produción. E iso, sendo conscientes de que se está producindo todavía unha alza de determinados costes e que, por lo tanto, non vai a saber a onde vai a chegar todavía esta escalada de subida de precios, pero se está afirmando a no vista que os costes se cubren e que, por lo tanto, non vai a poder ter a posibilidade de que se abra un túnel, de que se abra unha vía para poder repercutir no precio do leite eses costes incrementados no día a día. Por lo tanto, é hora de actuar, é hora de introducir e poñer en marcha os mecanismos que desde as administracións en algún caso se anuncia a bombo e platillo, pero que non se puxeron en marcha en estes últimos meses. Existe por parte da interprofesión un estudio de costes de produción donde se estipula ou donde se marca que a media do coste de produción dun litro de leite dentro do territorio español é de 0,35 céntimos por litro de leite, donde obviamente se a interprofesión fai ese estudio e na interprofesión hai presencia de todas as patas ou de todos os labores da cadea, quere decir que é un estudio obxectivo e, por lo tanto, non se pode entender que nestes momentos, se o coste medio de producir un litro de leite dentro do territorio español é de 0,35 céntimos, que se lle este pagando de media en España a un produtor 0,34 céntimos, non se entende como é posible que se esa media de 0,35 céntimos de coste de produción dun litro de leite en Galicia un produtor este cobrando de media 0,33 céntimos, 2 céntimos por debaixo do que é o coste que estipula en ese estudio de costes de produción a propia interprofesión e por exemplo, que en Asturias se cobren 0,36. Alguén terá que explicar o porqué o simple feito de atravesar a ponte que une Ribadeo con Vegadeo, en Ribadeo se este cobrando o leite a 33 céntimos e en Vegadeo un produtor asturiano este cobrando a 36 céntimos. Algúnha responsabilidade deberá ter a comunidade autónoma que ten transferidas as competencias en materia de agricultura e de ganadería. E, obviamente, entendemos que a Consellería de Agricultura ten que activar os mecanismos, deixarse de facer, en algún caso, esa política de xestos con un plan lácteo
que sin dotación presupuestaria é papel mollado e que, por lo tanto, non vai a seguir para dar solución a todos estes problemas. Nos encontramos que, aunque hai poucos días, no Parlamento de Galicia se debatía unhas axudas, para activar unhas axudas para o sector industrial, sin condicionar esas axudas a que as empresas que recibiran cartos públicos non tuveran, en ningún caso, deudas cos produtores, e entendemos, además, que hai que regular e poner algún mecanismo para evitar que se sigan deixando por parte de primeiros compradores ficticios que circulan polo noso país un reguero de impagos que despois é moi difícil recuperar porque o daño que se lle fai ao sector é inmenso e, xa digo, difícil de poder recuperar eses cartos que van quedando no camiño. Pero, desde logo, en este proceso, o que nos parece máis indignante de toda esta situación é que o Ministerio de Agricultura, que é consciente, sabedor e conocedor do estudio de costes de produción, sabendo que o coste de produción para un gandeiro dun litro de leite de media en España está nos 0,35 céntimos, sabe, porque ten os datos, porque así os facilita a industria, os precios que están cobrando os produtores en este país, sabe, porque así o transmite a distribución, os precios que lle paga a distribución a industria, sabe os precios que se están pagando de precio de venta ao público, e o que non parece normal que tendo todos os datos, que habendo publicado unha normativa o que deixe que se incumpla a lei de cadena. Hai ben pouco tempo, a través dun real decreto lei, o propio Ministerio publicou unha modificación da lei de cadena no seu artículo 9, a través de un decreto del real decreto lei 5/2020, no que ningún eslabón da cadea do sector produtor pode cobrar un precio que este por debaixo dos costes de produción. Se isto é así, o que ten que deixar a un lado é deixar de mirar hacia o lado, de activar os mecanismos, como ten a través da AICA, para controlar precisamente a lei de cadena, ver os incumplimentos que se están producindo e iniciar de oficio un procedimento para que se solucione de unha vez por todas esta situación que se está levando ano a ano, mes a mes, día a día, explotacións lácteas por diante.